Saúdos, benvidas, benvidos a Soltando Estacha Digital. Sí, isto é Soltando Estacha Digital, aínda que están vendo aquí un lugar fantástico como é este mercantil de Pontevedra, onde xa fixemos a edición de hai 15 días e hoxe regresamos e aproveitamos, xa que chegou o verán a Galicia de verdade, pois para mostrarvos todo o que hai aquí neste fantástico complexo que nos abre as súas portas, pois para cada 15 días analizar un pouquiño, repasar e entretervos coa Liga Galega de Traiñeiras Trofeo Xunta de Galicia. Pois estaríamos moi ben aquí facendo o programa, pero vamos a ir para dentro, vamos a ir para o interior, para o noso estudio, porque temos moito que ofrecer hoxe, temos ata 8 regatas, 8 resumos, e temos, como non, a bancada con protagonistas, temos 4 protagonistas, e ademais, pois tamén temos a porra e outras seccións, así que vamos para dentro, e xa comezamos en breves con esta edición de Soltando Estacha Digital. Pois agora sí, ahora estamos aquí na mesa habitual, que empeza a ser habitual, xa, é o segundo programa que facemos aquí no Mercantil de Pontevedra. Estamos moi ben rodeados, en breve vamos a presentar os nosos convidados, pero antes, dentro cabeceira, para empezar con esta terceira edición da temporada de Soltando Estacha Digital. Pois como dicíamos, temos moitísimo que mostrar, moitísimo o que repasar, porque dende hai 15 días, pois iso, houbo 8 bandeiras, nada máis e nada menos. E vamos, antes de nada, pois a presentar aquí a quen nos acompaña, representando a 3 clubs da Trofeo Xunta de Galicia, Liga Galega de Traiñeiras. Empezamos por María Dolores Vicente, Loli, de Rianxo. Que tal, Loli? Ben. Que che parece aquí todo que te hai montado? Estamos mellor na piscina, non? Que pasa que producción quiso meternos aquí. A verdade é que sí, que hoxe fai moita calor e estábamos mellor aí ao lado na piscina. Como cambiou o tempo, despois xa veremos como estaba o fin de semana en Rianxo, precisamente, ou en Bueu, e como estamos hoxe. Bueno, aquí ao lado de Loli temos a Martín Rodríguez Prol, de Mecos. Como estamos? Boas tardes, moi ben. Aquí moi ben acompañados e con unha pedazo de infraestructura que moi ben. A verdad que sí, estamos aquí nesta víspera de festivo, pois mira, mellor sitio para... Non podemos ir á festa, bueno, ainda saímos a tempo, non? Isto vai durar en torno a unha hora e pouco, chegamos a tempo ainda a que hai festas hoxe en cada recuncho de Galicia. E despois aquí, á miña esquerda, temos a José Luis Patiño del Río, coñecido como Alica, de Chapela Wofco. Que tal, Alica? Boas noites. Moi ben, aquí andamos. Bueno, pois temos moito que falar. Alica, aparte de Chapela, como sabes, metidos aí en case todas as ligas, ou en todas, sois o único club que estades nas 3 ligas, non? Estades nas 2 masculinas e na femenina. A verdade que sí. Pois temos moitísimo que ver, así que vamos a empezar cos resumos. Pois claro, isto, o último programa foi hai 15 días, entón nos quedou precisamente a regata que organizastes vos, que houbo a primeira vez esta temporada que coincidiron as 3 competicións, así que podemos ir vendo os resumos, aí temos na pantalla, os resumos do que aconteceu en Chapela, pois este sábado non, o anterior. Aí empezamos coa segunda bandeira Chapela Wofco, bandeira femenina. Bueno, Loli, como foi aí a xornada en Chapela? Xa quedou, porque vos tivestes 2 xornadas dende aquela. Sí. Pero bueno, todo ben, non? A xente estaba preocupada aquí no anterior Soltando Estacha Digital co campo, os problemas que podía dar o campo, pero bueno, sí, non houve ningún problema esta vez, vez, non? Ningún problema, a verdade que sí. Saliunos unha boa remada e a regata pois foi boa, dentro do que cabe. Rianxo aí fixestes cuartas. Vemos aí as imaxes, saída da primeira quenda. Estamos coa Liga B, Espera que estábamos coa Liga B, que está aquí xa metendo a Liga Femenina, a Liga B. Bueno, aí Alica, aí Chapela, mira, iba aparte na segunda quenda. Bueno, aquí chegaba a Liga con Puebla como líder, e quen gañou foi Cedeira. Chapela quedou terceira. Non sei se pudeches ver algo a regata, porque ti igual estabas quentando, non? Como foi? A ver, coincide casi sempre que eles están remando, nos estamos preparando xa a nosa regata. Ves un pouquiño, o que puden ver foi prácticamente a salida do primeiro longo e vin a chegada.
E bueno, decir que Chapela é un equipo prácticamente de chavalitos, juvenis canteiráns todos de seños de primeiro ano e algún veterano. Bueno, están facendo un gran traballo. No aspecto deportivo entrenaron con nós todo ca trainera todo o inverno. Están en fase de formación e próximamente terán que dar o fruto e o salto hacia a trainera en 2-3 anos. Aí está o filial, non? Para formar, sacar, para formar. Bueno, estamos vendo a entrada en liña de meta, aí entraba Bueu Simei, que foi un pouco a decepción da xornada, porque quedou de última, e despois o duelo que se levou Cedeira, confirmando un pouquiño as boas sensacións, non, que tivera na primeira xornada, aquí entrando precisamente Chapela, que iba co bote coa embarcación de Coruxo. Claro. Aí, pois aí temos a entrega da bandeira a Cedeira, que Martín, menudo xeito de volver Cedeira, non? A Liga. Se tomaron un ano sabático e sí que se serviu para recargar pilas, Pois sí, xa o último ano que estivera na Liga, pois xa deran boas sensacións, e bueno, aí con ese ano de parón, pois parece que volveron fortes. Pois aí gañou Cedeira, vemos os tempos, por diante de Puebla, e na Xeral, pois quedaban empatadas. Ahora imos, sí, Loli, coa Liga Femenina, aí temos a saída da primeira quenda, verdad que unha tarde fantástica, Sí, sí. En Chapela, en canto tempo, e aí debes ir remando ti, non? Pois sí, así iba remando eu, na sexta de estribor. Bueno, esa quenda de honra, na que Chapela remaba en casa, Chapela Huofco, e obviamente eran as favoritas. Porque naquel momento ninguén pensaba que se podía dar un susto a Chapela, como pasou esta semana, non? Pois sí, esta semana levaron un susto en Rianxo, pero bueno, en principio son as favoritas. Bueno, aí temos as viradas, xa hicimos, Chapela aí dominou con solvencia, pero teñen aí as veciñas que son alternativa, como é Cesantes, sí. Amegrove, Cefical. Esperabades iso en Chapela ou vos está sorprendendo que as veciñas sexan alternativas? A ver, que lle boten man de vez en cando venlle ben o equipo, pero bueno, a verdade é que... Un toque de atención, non? A verdade é que pola diferencia que están gañando todas as regatas é moi difícil que lle boten man, non? Salvo que o equipo leve moitos cambios, como pasou en Rianxo, non deberían de ter problema para gañar a Liga, non? O equipo femenino de Chapela. Eso é a realidade. Sí, despois o que pase xa... O mar, non? As regatas poña cada un no seu sitio. Bueno, cuarto posto, aí, non sei que sabor de boca vos deixou, Loli, a Rianxo. A ver, a regata da semana anterior, a de Cesantes, a pesar de ser a 6 largos, saleunos moi boa regata, tampouco non tiñamos moitas referencias, en esta, bueno, pois acadamos un cuarto posto que non está mal, íbamos na tanda do honor, íbamos eso, con Chapela, con Cesantes, e ao lado tamén Cabo, íbamos un pouco pois, tratando de ir aí con Cabo, e bueno, despois en tempo sí quedamos de cuartas, pero bueno. Bueno, aí debemos ter remando a Martín, non? Aí sí. Estamos aí agora saco que foi a bandeira Chapela Concello Redondela, a quinta edición, Liga A. Bueno, que tal a regata para Mecos, esta de Chapela? Bueno, a ver, as sensacións pouco a pouco hai que ir encontrándoas. Sois un pouco irregulares esta temporada, non? O sea, tanto facedes unha regata que estades aí sextos como unha que estades décimos. No, pouco a pouco vamos crecendo, vamos atopándonos, vamos aprendendo do equipo e vamos sacando o noso nivel. A verdad que regata a regata vamos topando moito mellor e, bueno, pouco a pouco vamos poñéndonos na nosa posición. A filial de Cabo, aí que foi a gañar a primeira quenda, e aí entrabades vos, Ahora, sí. Aí entrades, terceiros na quenda. Terceiro na quenda, Cando cruzastes a meta, que dixestes? Queríamos algo máis? Pois sí. O primer longo foi un longo moi bo e despois aí pagamos un pouco a situación no resto da regata. Sí. Bueno, Alica, e aí estades vos, en acción, esa quenda de honra, que está bastante fixada, os 4 equipos aí sí que non hai dúbida, están aquí os compañeiros de Loli chamando a porta, pero non lle abrides, non? Estades aí os 4 equipos bastante asentados. A verdade é que a última tanda da Liga está asentada, sabes? O nivel que mostran os 4 equipos estáse vendo, de que están os 4, a excepción de Ares, que está un peldaño por encima. Aí os temos celebrando a vitoria. Ares está por riba,
ahora mismo, para min, se Ares tuvese que remar un playoff, pois posiblemente que estuvera para ascender. E despois estamos nosos tres, o sea, tanto Tirán como Chapela e Castropol nun man a man os tres aí, e vai a depender de detalles mínimos para quedar segundo, terceiro, cuarto, ou incluso se hai un cambio de evento tal, Rianxo tamén asome Está Rianxo, ou Mecos, ¿no? Que tamén pode dar... Tamén, o que pasa que, eso, ao final... E San Bertolameu tamén, que está aí... Están aí, non. O tema é eso, que están os principais favoritos a tocar a tanda boa é Rianxo, non? Está demostrando, non? Está un peldaño por riba deles. E nada, a Liga está aí, o que che estou dicindo, de que Ares está un peldaño por riba de nosos tres, e despois os nosos tres nesa tanda a darlle para quitar o mellor resultado posible cada fin de semana. Fixestes segundos na casa, saístes fortes, non? En intentar meterlle un susto a Ares, e cando vos destes conta de, bueno, ese tampouco vai ser, non? No, a ver, sales para pelear a regata e intentar manter o nivel durante toda a regata, pero evidentemente está claro de que teñen un nivel que superior a día de hoxe, están demostrando que son superiores aos outros tres rivales da tanda, non? Bueno, aí con esa victoria, creo que levaban 3 de 3, ahora se levan 5 de 5. Pois aí repasamos o que aconteceu en Chapela, que xa nos queda aí un poquinho pois lonxe, non? Hai pois camiño de 10 días, e creo que podemos ver xa pois o seguinte día, aí en Meira, en Moaña, o que foi esa 10ª bandeira illa do San Bertolameu, Concello de Moaña. Aquí podemos seguir falando con Alica. Bueno, primeiro, aquí con Martín, que aí estivestes. Sí. Estaba, como se di, como un prato, non? A auga ese día aí en... Pois si, as condicións eran inmellorables, e, bueno, a regata, pois... Aí estades vos, Sí. Chegando primeiros, Sí, viramos aí a par de Mugardos, ao pouco da virada, pois meternos un pouquiño a proa e aí botamos o man a man o resto da regata. A verdad que o equipo peleou moi ben, e bueno, como dixen antes... E sorprendeu os Mugardos, porque ata ese momento non saía da penúltima posición. Sí, pero bueno, contábamos con que potencial para andar a par nosa que tiña. Entonces, sabíamos, o equipo sabía que un Mugardos fuerte que se podía topar. E así foi, que nos colleu e nos meteu esa proa e despois non fomos capaces de poñernos a par. Bueno, aí entrabades por diante de Narón e de Cesantes Rodadigo, que ese día tiveron a mellor regata da temporada. Aquí Loli van os teus compañeiros, que, bueno, unha vez máis, pois demostraron que se lles queda un poquinho pequena, de momento, a quenda intermedia. Pois sí. Estiveron aí con Castropol, aí en unha xornada a punto, a piques de cazalos, pero bueno, están aí nunha quinta posición moi asentados. Bueno, un equipo Rianxo, ¿no? De moito canteirán, sempre. Moito canteirán, tanto no femenino como no masculino, pois o predominio é de remeiros canteirán. E este ano os resultados, pois, digamos que nos últimos anos vai sempre aumentando un pouquiño, Pois sí. ¿no? O nivel. Como digo, os entrenadores, para ser grandes, primeiro hai que ser pequenos, e nós é o que tratamos de ir pouco a pouco, medrando cada ano un pouquiño máis no aspecto deportivo. Bueno, aí entraban como vencedores, aparte gañándolle a San Bertolameu na súa casa, que iso, bueno, aos de Meira seguro que non lles gustou nada. E aquí saídes vos, Alica, nesa quenda de honra. Non sei se fixestes moitos cambios ese día respecto a xornada anterior. Houve que cambiar moito aí. Fixo 3 cambios o adestrador ese día, e bueno, ao final é o bloque do equipo, non? O sea, non é unha excusa, é un equipo, é unha liga, que son moitas regatas e ten que ir rotando. E bueno, ese día, polo que fose, fomos cuartos. Ganounos Castropol e ganounos Tirán, que é o que che dicía antes, que a liga vai estar moi disputada, o sea, que, bueno, a nos non nos sorprende porque xa sabíamos ao que íbamos, non? Sabíamos que esa imaxe é o que reflite... Esa imaxe resume o que está sendo ata agora a temporada, o sea, Ares por diante e vos os tres aí a par. Mira, aquí aparte vemos mellor, no plano aéreo sí. Pois... a verdad que Ares aí ia lanzadísimos, non?
É un equipo de moitos vatios, non? Ares, entendo... A ver, eu penso que Ares o que é un equipo feito de moitos anos, porque cada ano pois é un bloque no que pode ter 3, 4, 5 baixas, pero que pasa? As 5 incorporacións que teñen son xente de Ares de que o ano anterior non remou, volvelle este ano, po ano igual deixanlle 2, pero lle volven outros 3, pero é xente da mesma base eu penso que é un bloque de, ao mellor, de 24 ou 25 remeiros que se van rotando. Teñen definido a forma de bogar, a forma de adestrar, non hai nada que enseñar, non hai nada que xuntar. Ao final, penso que é un equipo feito. A lección aprendida, aí estamos celebrando. Esta era a 4 de 4, podemos ver aí os tempos da regata, e así pois remataba esa fin de semana, que non foi esta, senón que foi a anterior, unha Liga A que volverá este fin de semana a Moaña, pero neste caso van estar no campo de regatas de Tirán. Pois aí queda visto o de a fin de semana anterior, e agora imos co día de chuvia, de mal tempo, e a mí nunca me pasara, nunha Liga Galega de Traiñeiras non poder ver a virada exterior pola néboa, que me pasou outro día en Bueu. Así que, Pablo, cando queiras, podemos ir soltando aí as imaxes de Bueu. Isto é a Liga B, a 29ª edición da bandeira Concello de Bueu, e aí podemos ver o mala que estaba a tarde, e desde que chegamos aí, a cousa ainda foi a peor. Dicía, non, hai previsión de que empezaba as regatas 5:30, as 5:15 para nada. Aí Winguru e todas estas páxinas fallaron por completo. Inflúe moito, Martín, o mal tempo trastoca moito o plan. Sí, porque ao final, bueno, ves de adestrar nunhas condicións, chegas á regata e cambia todo por completo, e, bueno, o equipo tense que adaptar do mellor xeito posible ás condicións que haxa. Bueno, aí na primeira quenda estiveron as posicións bastante fixadas, con Ribeira, que marcou a pauta, aí podemos ver como non se vía absolutamente nada, a virada exterior, non temos imaxes, está a entrada de meta de Ribeira como gañadora por diante de Salgado Perillo e de Bueu Simei, que estaban na casa e non puideron aí eludir a sexta posición, a xente aí metida debaixo dos paraugas, a que lle contes que isto é que foi outro día, 20 de xullo, E así estábamos, e aquí temos a saída, unha vez máis, aí cos teus compañeiros de Chapela, que temos aí en imaxe, que estiveron a piques de darlle un susto, non sei se falaches con eles, pero non estiveron moi lonxes de Puebla. Non, eles os chavales están tranquilos, intentan mellorar día a día, e bueno, pouco a pouco penso que van ir mellorando cada regata. Tiveron un último longo moi bo, acabaron, vamos a verlo agora entrada en meta, mira, aí entra Puebla e ali entra... A un bote. Sí, cando había moita máis diferencia. Temos a entrega por parte do alcalde de Bueu, que estivo nesa cita, a Cedeira, que agora queda pois como líder en solitario e ademais está gañando e convencendo, podemos decir. Así que para o ano igual ustedes aí de compañeiros de batallas na Liga, vemos a victoria de Cedeira por ente de Puebla e de Chapela Uofco, e aquí tiñamos mal tempo en Bueu e nos dominios de Loli, pois a mesma historia. Imos ver agora, aquí da clasificación, cun puntiño máis que ten Cedeira respecto a Puebla. E xa podemos ir, Pablo, a ver directamente aquí o que pasou en Rianxo, regata retransmitida pola Televisión de Galicia. Aí estamos, polas imaxes, Loli, que está peor día en Bueu ou en Rianxo. O día estaba moi complicado. E o mar, non? Había mar, sí. A verdad que a regata pois non era o que nós esperábamos, porque dende o primeiro momento pois a remada non foi boa, non íbamos concentradas, eu penso que foi un pouco os nervios de remar na casa. Bueno, complicado para nós, pero tamén por resto das traíñas, claro. Pero, bueno, a verdad que fomos aí diante de Perillo hasta o último largo, que non sei que nos pasou, que bueno, pois... E aquí temos a sorpresa. De repente, acaba o primeiro longo e quen aparece aí é Cesantes a Negrove. Cesantes fixo un regatón impresionante. O que lle sacaba, isto é o primeiro longo, Sí. A verdad que Chapela non esperaba, claro. E a desvenda xogada, vos, dende o bote de
de Rianxo? Bueno, Comentades aí, oye, que vai cesantes no, de primeira procuramos hoxe, non Que pasa aquí? distraernos durante a regata, a verdad. A ver, sí, hai que tomar unha referencia, pero bueno, a verdad que sí, que nos sacaron un bo trozo xa no primeiro longo. E hai quen se meteu e que está tendo un crecemento tamén importante, pois o falaremos na sección da bancada, Salgado Perillo, ¿no? Perillo, sí. De O ano pasar pasado na... sempre estaban últimas ou Sí. penúltimas por aí. Pero este ano tamén, porque na primeira xornada, pois sí, acadaron unha última posición, e, sin embargo, xa na segunda, pois xa quedaron se non creo, de terceiras ou de cuartas. En terceira ou cuarta E posición. outro día terceiras, non? Fixeron na vosa terra. Sí. Pois aí está a vitoria de Cesantes e o liderado, Cesantes Amegrove e o liderado de Chapela Uofco. Foi un toque de atención bo ese. Sí. Porque todo o mundo, nos estábamos en Bueu e de repente chegaron os tempos ali. Bueno, que pasou? Seguro que tivo algún problema a Chapela, que quedou nunha virada aí que non a fixo ben, tal, pero claro, veías os tempos e diso non pasara nada. O sea, foi vitoria incontestable. Bueno, depois analizamos e agora vamos a ver aquí a regata da Liga A, que neste caso foi a 21ª edición da bandeira Concello de Rianxo. Que tal aí desde Mecos? Como vivistes dende o mar? Pois a verdad que moi ben, moi contentos coa regata. As condicións non estaban fáciles, a verdad, pero o equipo saleu sin presión, moi tranquilos a remar, saliron boas sensacións, topámonos ben, puxémoslle proa a regata e de aí pois pudemos remar a placer, por así decirlo. Chegastes en cabeza xa o remate do primeiro longo, aí Sí. o vemos. Estes son os da aquí va Rianxo, liderando a segunda quenda, ¿no? Dentro da quenda intermedia. Sí. Fixestes un sexto posto, Sí. Resultadazo. Sí. A verdad que, xa che digo, os chavales portáronse perfectos, se remaron moi ben, con moita calma, porque o día tal como estaba, pois non invitaba a ansiedade, entonces remamos ben e dai a que nos topáramos con este resultado. Aí vamos o problema de Cesante Roda Vigo, que tivo aí nunha virada, e a entrada a liña de meta, Mecos como gañadora da primeira quenda. Gustamos un pouco o rock and roll este, ¿no? De que haxa mar, ¿no? A nós sempre nos beneficia un poquinho máis o mar, porque bueno, non somos un equipo de moitos vatios, entonces sempre preferimos que se mova un poquinho. Aí quen se poñía en cabeza era Rianxo, que sí que, bueno, pues gran regata, non? Diante dos seus siareiros. Satisfacción, entendo, que houbo no club, non? Pois sí, os chicos sí, quedaron moi satisfeitos da regata. Un quinto posto. E aí temos a saída, aí tiñades mellor tempo, Alica? Estaba reservado para vos o... Estaba. Estábamos quentando e vendo a regata e eu estaba vendo de que íbamos remar en calma prácticamente. Dixen ya estar tranquilos que isto vai parar e víase que E vos que queríades? Pois a min me gustaría que se movera un poquinho máis do que estaba cando remamos, non, sabes? Personalmente. Dá máis lugar a sorpresa, A non? min personalmente, sabes? Pero bueno, cada persona ten a súa opinión e bueno, eu prefiro tamén que se mova un poquinho máis. Aí temos a entrada de Santa Olalla de Lubre como gañadora e pola vosa parte, terceira posición porque se meteu por diante Castropol. Está Castropol aí cumprindo, non? Castropol é que é o que falamos, non? Fixo unha regata desde o inicio dura como os 4 da tanda, meteu un pouquiño a proa, supo defender o puesto hasta o final. Nos intentamos collelos e non foi posible. Pasamos esa regata, gañamos de tirán, pero que che dicía que vai ser un mezcladillo, penso. Un toma e daca aí que se dé. Sí. A ver se podemos parar aí a Pablo, a ver se podemos parar a clasificación para ver como está agora, así como non houbo regata o domingo, pois bueno, temos a Ares de líder e despois estades aí, Tirán Pereira, Chapela Uofco e Castropol a 3 puntos. Chegades igualados, non? Creo que tedes os mesmos puntos, non? Tedes 51 desde aquí, creo que sí. Creo que son 51, non? Que estades igualados creo que sí. Creo que nos Tirán estamos empatados e que Castropol está a 3 puntos nosos. E bueno... Firmaba esta situación o inicio da Liga? A ver, a realidade
É esa, que se che din que van 6 regatas e estás segundo, empatado a puntos con Tirán, o terceiro, o sea, tal, e meténdolle 3 a Castropol, non está mal, non? O sea, que firmabades. É unha boa liga, non? Que eu ali no equipo, pois, digolle que, claro, todo o mundo a veces quere gañar, non? O sea, tal, pero disfrutar un segundo posto hai que saberlo disfrutar tamén, e un terceiro igual. Que isto, o nivel que hai nesta tanda é o que dixen ao principio do programa, non? E recalco. Ares son palabras maiores. Non sabemos o que corremos nós e as velocidades que damos. Eles nos ganan. Eu penso que Ares debe de ser un dos mellores Ares que hai dos últimos anos, non? Sí, o sea, para min, eu penso que ten un equipazo. Tirán, outro equipazo que ten unha plantilla descomunal, cun entrenador de primer nivel, e Castropol, posta a mirar a plantilla, tamén. Moita sabiduría aí. É que xúntase todo aí, sabes? E ao final é a realidade. Nós, en teoría, o ano pasado, creo que Chapela foi quinto na Liga ao final. Estar segundos é dar un paso adiante. Efectivamente. Bueno, e para Mecos, que chegades aí a esta xornada de descanso que tivistes o domingo, ainda estades en primeira quenda, non? No, ahora creo que subimos de quenda. Ahora subistes. Sí. Vale. Empatados igual a puntos con Urme, pero sí que subimos de quenda. Bueno, que preferides? Hombre, preferides estar na intermedia, seguro, pero esta cousa aí, a quen ves que máis está bailando, é Cabo, non? É a máis impredecible de toda. Tanto Sí. te fai, supoño que moito pola confección do equipo tamén, non? Sí, posiblemente é o que máis está subindo e baixando, pero bueno, sí, nos preferimos a tanda intermedia e pelear aí. Sempre intentas meterlle a man aos de arriba, unha boa regata tena calquera e unha mala tamén, entonces hai que pelealas e o que salga, pois boa. Queres metervos aí na pelexa con Rianxo, aquí cos compañeros de Loli, con San Bertolameu e con Urme, non? Con Muros de Tirana, que parece que Sí, son... nunca se sabe. A ver, o equipo, temos un equipo moi xoven que regata a regata está aprendendo e nunca se sabe onde podes chegar. Bueno, pois así quedou a Liga A e agora pois podemos ver o que aconteceu o domingo na bandeira femenina Cidade de Ferrol, oitava edición, que ademais cando en Ferrol pois é memorial Miguel Deruns Criado, que é un remeiro que faleceu hai uns anos de xeito súbito e que sempre se lle dedica a regata que se celebra na cidade ferrolán, que non lle gusta que lle diga cidade departamental. Pois aí houve Liga Femenina e como podemos ver, panorama Loli totalmente diferente. Totalmente distinto, sí. A verdad... Iso que no Barbanza tes mellor tempo que en Ferrol, Pois sí. habitualmente. Además foi unha regata tamén a 6 largos, pero bueno, desde o primeiro momento pois íbamos máis concentradas, non tiñamos ese nerviosismo da regata de Rianxo. A verdad que as sensacións no barco foron moi boas. Bueno, acabamos a regata pois moi contentas, acadando unha cuarta posición, aínda que desexábamos a terceira, por supuesto. Pero bueno, pensando en esta siguiente xornada, pois manternos en esa terceira posición na que estamos ahora mismo. Bueno, non vos trastocou moito ir na primeira quenda, non? Bueno, a ver, ir na primeira quenda non temos as referencias, eso, bueno, pues algo influye. Pero bueno, esta semana pues si xa salimos na primeira quenda na quenda de honra con Perillo, bueno, pues a ver que pasa. Aí estamos vendo a vosa regata. Aquí vemos a virada de Castropol, que quedou aí pois pechando esta primeira quenda, non se puido meter na pelexa, e vos liderando por diante de Mugardos, ¿no? De Mugardos a Cabana de Ferrol, das locais, das anfitrioas, aí vemos como entrabades en meta, e así foi a primeira quenda, e oremos ver imaxes da segunda, pois na cabía, aquí a sede de desquite por parte de Chapela e saíron a matar, porque sí. meteronlle moitísimo tempo, xa aquí creo que había 30 segundos o remate do segundo longo. Sí, desquitáronse da regata de Rianxo, sí, sin lugar a dudas. Sabíades vos que iban a sair así, que iban a sair co coitelo entre os dentes. Si eres realista, o normal do que está pasando nas regatas
viñan de meterlle en cesantes 1 minuto e pico, en Chapela cerca de 1 minuto e pico, sabes, o sea, non sei o e pico, pero 1 minuto o que non cuadra é que perdan en Rianxo. E bueno, é o que falamos antes, é unha plantilla de Chapela femenina moi amplia, e o adestrador estará buscando que combinen distintos equipos, que remen todas, e penso que o domingo aí na Cabana que sacou un equipo xa para ir a pelear. E o sábado en Rianxo penso que daríalle regatas a chavalitas, juvenís, e así, e bueno, evidentemente nun equipo o bloque forte estáse vendo. O domingo saca o equipo bo e non ten rival. Tamén dicían, no resumo que se emite na TVG, tamén se van poder escoitar declaracións dunha remeira de cesantes a Megrove que dicía que las tiveron moi mal día en Ferrol, que tamén, igual tamén puido ser, ¿no? Ves coas expectativas moi altas do acontecido o día anterior e todo te parece que te sae mal, ¿no? Dende o principio, porque dicía, no, desde o principio non tivemos remada, decía. Sí, eso pode acontecer tranquilamente. Bueno, pois aí acabamos o repaso, vimos 8 bandeiras, nada máis e nada menos. E, bueno, un pouquiño para facer balance do que ten acontecido con cada un de vos, empezando por Mecos. Estades máis ou menos onde agardábades ou non? Bueno, a verdad que cando arrancamos a Liga non tiñamos aí unha posición prefixada, non tiñamos o obxectivo, porque, bueno, polas casualidades que de antes da temporada, pois descolocaron o equipo bastante por temas de traballos, lesións, unha operación de apendicitis xusto antes da Liga, bueno, hubo que reconstruir todo, entonces non tiñamos unha posición, por así decirlo, marcada. Entonces, a partir de aí, tuvemos que o traballo que tiñamos feito, tuvemos que refacelo, por así decirlo, reconstruir o equipo, e dai a donde fora. O que salga, boe, e as sensacións que estamos tendo, regata a regata, pois están nos poñendo no noso lugar. Bueno, Alica, ti xa me dicías que está ben a posición. Non sei se a vosa preparación, isto tampouco se pode desvelar así alegremente, se vai pensando no playoff, ou non? A ver, a realidade é que para poder pelexar no playoff tens que estar segundo. O sea que está claro que non está a cousa clara que vayas a chegar ao playoff. O sea que non podemos andar a agardar nada. Estamos a pelear regata a regata. O adestrador sabrá tamén o que ten gardado, as balas que pode ter gardadas para un playoff, pero moitas non pode ter, que cada fin de semana hai que pelexar. E se non chegas aí, non che vale de nada gardar para o playoff. Hai que pelexar e ou consigues o billete ou non hai playoff. Bueno, Loli, para despedirte que te vamos a dar o relevo aquí dentro do teu club, de momento estades, como dirías que estades? Moderadamente satisfeitas? Sí, non sabíamos de onde partíamos, agora, bueno, pois xa temos unhas referencias. O obxectivo do club é volver a disfrutar do remo e que este deporte, bueno, facelo desde o sentimento, máis que desde o resultado. Os resultados está claro que son importantes, pero, bueno, sempre non sei como explicar. Sí, que non é o único resultado, ni moito menos. Claro, sí. Sí, somos un club de rapazas moi xóvenes, con pouca experiencia, e pouco a pouco, pois, bueno, cada ano vamos mellorando, e deportivamente, pois, bueno, acadando mellores resultados. Pois moi ben, pois moitas grazas, Loli, vai che dar aí unha compañeira ahora ao relevo, pero antes facemos aquí unha pequena pausa e despois xa empezamos coa sección que se chama A Bancada, aquí neste Soltando Estacha Digital. Cambia aí.
Bueno, vistos os resumos, imos agora co que a bancada, e para iso temos aquí cambio por parte de Rianxo. Acompáñanos agora Paula Rivas. Hola Paula, benvida. Gracias. Bueno, estiveches aí vendo os resumos. Algo que discrepar co que dixo Loli? Pois non, a verdad, concordo bastante co que dixo, sobre todo ca regata de Rianxo, que a verdad non fixemos moi bo papel, pero ao final, é o que dixo ao final de todo, que hai que remar co sentimento, e este ano é o que estamos intentando facer en todo momento. Xa nos poden salir mellor ou peor as regatas, pero aí estamos. Bueno, aquí na bancada imos falar un pouco de todo. Como poden ver os espectadores, temos diferentes instrumentos, despois imos a ir comentando un pouquiño para clases para dummies, ¿no? Que se di agora para xente que creo que está moi o tanto e que sempre nos veñe ben. Tamén trouxestes aí agasallos que poremos aquí por este panel de Soltando Estacha Digital. Pero bueno, antes imos facer así unhas preguntiñas interesantes sobre o que está pasando na Liga. E aquí a Lica, que ti moita experiencia e sabes un pouco de todas as ligas. A Liga B, como a ves? Pensas que Cedeira é clara favorita? Van tres regatas ou lle das chance aínda aí a Puebla, visto? A ver, penso que... Ti tes experiencia na Liga B, Alica, ou non? No. No, nunca estiveches nela. Nunca remei na Liga B. Pero bueno, vexo e sigo cada fin de semana, gústame a parte seguir a Liga B, sabes? Penso que Cedeira, que está un pelín por riba, que pasa? Que Puebla tamén está a 2 puntos, pode os coller, non? O sea, un día que teña malo Cedeira, Puebla pode botar remán, sabes? É un club cunha historia e unha tradición que casi este ano tiña que estar na Liga A, penso, sabes? O sea, polo que tal. Cando Puebla estuvo na Liga A ou na Liga B, sempre asomou aí para pelexar, para gañar a Liga. E bueno, penso que eles dous son os dous claros favoritos a poder facerse co... Pero comentas no mundiño, vaya equipazo fixo Cedeira para subir. Escoitaches iso? No, a verdade é que non escoitei, pero bueno, o de escoitar ou non escoitar non ten nada que ver. Ao final hai que demostrar, hai que chegar aí o día D, a hora H e facelo. Eles están facendo o que teñen que facer, os seus traballos, chegan, suben, gañan, e para casa. A outra regata é o que conta. O tema de que falen non vale para nada. Sí, máis vale de tapados. Aí. Bueno, Martín, que te preguntei moito pola vosa zona, ¿no? Aí, quenda intermedia, primeira quenda, pero como ves a pelexa polos primeiros postos, aproveitando que temos aquí a Lica, sí. El dicía, Ares está por riba. Sí, eu penso que Ares a día de hoxe pois é o máis forte en canto as rivais non debe a non ser que haxa un día que teña mal Ares, que haxa calquer problema, é moi complicado meter man aí arriba. Están a un nivel moi alto, teñen un grupo moi consolidado e a ver, a priori é moi complicado aí. E ti, despois na loita aquí que teñen os amigos de Chapela Guofco e Tirán Pereira, metes tamén aí a Castropol ou pensas que sí, as dúas da Ría de Vigo van a estar un poquinho por diante? No, eu penso que Castropol estará na pelea con eles dous, sí. Calquer día que teña malo Ares, pois pondránse calquera deles tres arriba, incluso un día moi bo de Rianxo pois pode pelear con eles bueno, pero moito máis dai. Non, que están aí. Bueno, Paula, antes falaba Loli, analizamos aquí un pouquiño o que é a Liga Femenina. A pregunta é, hai Liga? O sea, ti pensas que vai haber loita polo primeiro posto entre Cesantes, Amegrove e Chapela, ou non? Sinceramente, creo que estaría ben, pero non o creo. Creo que Chapela está nun nivel moi alto, demostrouno en todas as regatas con unha clara diferencia. A regata de Rianxo sorprendeume, pero como dixo aí a Lica antes, a ver, hubo moitos cambios, igual lle perxudicou un pouco, pero non creo que... O sea, que lle mantemos aí a etiqueta de favoritas, non? Eu creo que sí. Está bastante por riba, mantense con moita ventaxa adiante, son moitos segundos. Eu creo que
é moi complicado collelas. Bueno, Liga, ti xa te mollaches aí no que a vosa loita con Tirán. Como ves a outra loita que hai na Liga A, que é a de eludir o descenso? Parece que os vosos veciños de Cesante Roda Vigo ou isto cambia moito ou van telo moi complicado, e despois ves aí Mugardos, filial de Cabo, como ves? A ver, das 6 regatas que levamos, Cesantes foi o que pechou nas 6 regatas, non? O sea, foi o último... Nunha non. En unha non. Que víamos antes en Meira, non. En Meira creo que lo digo. Vale, non sabía... Creo que lo digo posto, sí. Vale. Teno complicado. Esa regata Mugardos demostrou que gañoulle a 2 rivais directos, que fora a Cabo B, máis a... Ahora mesmo non sei cal é outro que din en blanco. Mugardos lle gañou aí, a quen lle gañou en... En Meira gañounos a nos. A Mecos, Mira, claro. que temos parte implicada. Por eso, sabes? Bueno, Mugardos evidentemente está mellor que Cesantes, evidentemente. Vais a xogar o papel con... Coa filial de Cabo. Coa filial. Metemos aí a filial de Cabo. Sí. A vos non vos metedes, seguro, non? Non. Esperemos que non. A quen ves aí, entón? A filial de Cabo. Narón está moi regular, non? Polo momento. ¿No? Sí, por ahora, a ver, ten que estar entre Cabo e Mugardos e Narón. A ver, nos... Vos non saídes, xa, de disto. Tendemos... As sensacións son tender hacia arriba, pero, bueno, nunca se sabe, porque o mellor un equipo que está ahora pasando mal, que estaba pasando factura por algunha baixa ou polo que sexa, pois pode sorprender, pode meterse arriba, coller confianza e o mellor a pelexa pasa a estar ao outro lado. Ti como ves os teus compañeiros, que antes falaba Loli, teus compañeiros de Rianxo? Pois a verdade é que están... Vamos moi ben, seguro, non? Sí, a verdade é que moi ben en comparación co ano pasado, o sea, siguen mantendo un quinto posto, bastante ben. Non creo que vayan a menos, sinceramente. A máis, pois, aí en algunhas regatas, como dixera Loli, estuveron a piques de Castropol, unha pena que non lle ganaran. Creo que nunha regata estuveron a 8 segundiños e noutra estuveron a menos de un segundo. Pero, non sei, todo pode pasar. Oxalá en algún momento se metan na quenda de honra. A ver que pasa. Ojalá, vexo complicado. Creo que podemos ir coa porra, non? Xa que estamos aquí falando de... Sí. Estamos falando aquí moito de quen vai quedar tal. Pois imos facer a porra. Bueno, primeiro imos anunciar os gañadores da porra. Porque sabes como vai a porra, ou non? A medias. Vamos a explicar. Este ano é unha das novidades da Liga Galega Trofeo Xunta de Galicia, que consiste que se acertas as 3 preguntas, que por certo son complicadísimas, o nivel de exixencia é máximo nas preguntas, pois te dan un vale de 100 euros para comer onde vai ser a seguinte semana as regatas. É dicir que esta semana, si se acertan... Bueno, primeiro vamos a repasar os gañadores. Mira, foron Unai Fernández, que se ten 100 euros para comer en Tirán. Bueno, está nas redes sociais, publicado da Liga, pero bueno, dicimos aquí. Despois, Laura Carracedo Videira, non sei se a coñecedes, algún? Sí. Sí? Pois mira, ten 100 euros para comer en Mugardos. Que non estaba mal, ali meter un polvo a mugardesa. Está de maravilla. E despois, Juan Fernández Rosales, alguén o coñece aquí? No. Pois ten 100 euros para comer en Ribeira. Perfecto, en Ribeira a regata é en Aguiño, ou en Aguiño, non? Bueno, a todo isto, que se nos olvidou, que tiña aquí anotado ao principio, bueno, temos que mandar unha aperta fortísima, xente de Ribeira, que están aí agardando ter noticias por este naufraxio que houve, no, do Argos de Georgia, que hai seguro que esta fin de semana vai haber actos na Liga Galega de Trañeiras, pois hai un mariñeiro de Ribeira, outro de Noia, que están buscando, ademais dos 2 falecidos, un de Vigo e outro de Bayona, así que desde aquí pois mandamos todo apoio, non? A parte sempre moi solidaria a Liga Galega de Trañeiras, facendo minutos de silencio e coa xente do mar. Bueno, pois imos coa porra. Vou ter que sacar o móvil para facer a porra, porque as preguntas son de cuidado, Imos ir facéndoas sobre as regatas. Vamos a ver. Temos aquí as regatas. Vamos a ver, así que a primeira vaiche tocar a ti, Paula. Perfecto. As primeiras preguntas. Vamos a ver. Centrámonos. Regata de Mugardos, que é a deste sábado, despois as presentaremos. Tes que acertar
que club quedará terceiro na segunda tanda? É dicir, na quenda de honra, quen vai quedar terceiro? Femenino? Sí. Aposto que nós. Aí está. Anotamos aquí Rianxo, bueno, non pode ser Espero. de outro xeito, non? Bueno, podías tamén dicir segundas ou primeiras, pero bueno, o terceiro xa o asinamos. Xa dixen que o primeiro era moi complicado. Hai que ser coherente aí co dito. Bueno, que club quedará cuarto nesa mesma quenda? Perillo. Salgado Perillo, aí o poñemos. Aí está. E que club quedará primeiro na primeira tanda, Cabo. Aquí non preguntamos por quen gaña, por iso digo eu que son ben complicadas as preguntas. Cabo. Cabo. Van ser as gañadoras aí. Bueno, pois as respostas. Depois entras na web da Liga Galega de poño Trañeiras todo, as a ver pos, si- porque si acertas, pois tes 100 euros para gastar en Castropol. Terías Un pouco lonxe me Bueno, pero me está pide. ben, ali comese moi ben, Sí. Ali a beira do EO. Espera que chegan por aquí as preguntas. Aquí temos tamén o foro, que animamos a xente a que vaya preguntando. Bueno, sí, despois sacamos o tema. Despois sacamos os temas aquí. Primeiro vamos a acabar coa porra. Bueno, imos agora para Martín. Veña, preguntas. Un vale para Cedeira. Pero a ti de Cedeira non se vai tocar. Bueno, Ese é complicado. aí delegas, sí. Se acertas, delegas. Podes darme a min, que teño que ir, por exemplo. Xa. Bueno, que club quedará primeiro na primeira tanda en Ribeira? Estamos falando Liga B. A ver, primeira tanda, que club va a quedar primeiro en Ribeira? Está gañando, esta semana está gañando Ribeira, precisamente. Ribeira, Salgado Perillo ou Bueusimei? Cal vai quedar primeiro na primeira tanda? Perillo. Perillo. Apostas aí por Perillo. Sea sorpresa iso, Porque está Ribeira forte. Que club quedará primeiro na segunda tanda en Ribeira? É dicir, quen vai gañar? Cedeira. Cedeira. Ok. E que club quedará terceiro na segunda tanda? Aí tes que escoller entre os de Alica, filial de Chapela, ou Puebla. Será Chapela. Chapela. Sí. Aí estamos. O dis para quedar ben con Alica, non? Tamén sería sorpresa, sería a primeira vez que se meten aí. Bueno, Alica, e ti tes que responder preguntas sobre Tirán, que vai ser a regata do domingo, non? Domingo. Pois vamos aí. E tes o vale para Grove, para Mecos. O sea, que te vale perfectamente, non? Perfectamente. Tamén sitio perfecto para ir a comer. Sí. Pois son todos, a verdad, aquí na Liga Galega. Que club quedará segundo na primeira tanda en Tirán? Segundo na primeira tanda. Narón. Narón. Moi ben. Aquí anotamos. Que club quedará segundo na segunda tanda en Tirán? Aí temos, a ver, díxame. Aí pode estar Rianxo, aí pode estar San Bertolomeu, Urme. ou podes devolver ya aquí a Martín e decir Urme, digo. Urme. Sí. Vale. Non xa devolver, non? No. E que club quedará segundo na quenda de honra? Aí sabes o que tens que decir. No, a ver. Vos non. Sí, a ver, o corazón pídeme que non sería un mal resultado para nós, non? Quedar segundos en Tirán o domingo. Pero bueno, sí, eu aposto por Chapela. Por Chapela, Sí. como segunda. Sí. Tienes que poñer a Ares aí, hombre. No. Te clavabas aquí, xa has acertado. Ao final, si gañas, sería unha doble doble alegría. alegría, pero bueno, a realidade... Pero que si gañas quedas sin os 100 euros. ¿Sabes? Sí. Bueno, prefiero gañar que os 100 euros. Aí estamos. Que- Aí estamos. Bueno, a ver, temos temas aquí que nos piden para comentar. Xa que estamos aquí con 3 deportistas, con 3 remeiros. A ver, funcionamento da Liga. Estamos aquí para despacharnos a gusto. Como estás vendo, Martín? Como estás vendo a Liga esta temporada? Ben, sí, a verdad que está funcionando moi ben, estánse facendo ben as cousas. Bueno, cada ano, pois, pulindo defectiños que podemos atoparnos, pero, bueno, en xeral, bastante contento co traballo que se está facendo. A ver, vou aquí a abrir un pouquiño a caixa de Pandora. Gustouvos como foi a presentación este ano ou preferíades ao ano pasado? Porque o A ver. ano pasado creo que houve algunha queixa, non? Que formato preferides? A ver, eu o ano pasado non estuve na Liga Galega, remín con Meira na CT, non sei como foi a Pois presentación. foi nas Pontes, non? Foi nas As Pontes. Ah, es. No, eles estiveron, así que son voces autorizadas. Pero
Pero, bueno, o que non é normal é que o día da presentación haya unha regata en Vilasoán por fora da Liga, podendo haber todo xunto, non? O sea, podía ser presentación e regata Concello de Vilagarcía. Penso que hai que tratar de abrir o abanico. Vilasoán este ano non ten equipo na Liga, nin o ano pasado, pero é un club que está apostando pola Liga ou quere apostar. E a Liga, penso que, desde o meu punto de vista, debería interesarlle que houvese máis regatas dentro da Liga. O Concello de Vilagarcía pon uns cartos para ese evento e penso que o que se debería de tratar é de facer regata de presentación. De agruparnos todos, o mundo do remo, e tratar de, en vez de haber 14 regatas, 16 ou tal. Para eso hai directivas, persoal para organizar. Preferías o formato do... Eu penso que sí, que debería de ser unha presentación cos equipos ali todos, cos remeiros, e unha regata. E a remar. E encima, se pode haber premios, pois eso o que debería de ser, para min, o sea, o meu punto de vista. E a Liga, evidentemente, está crecendo. Pero, por exemplo, o tema de medir os campos... Aí sí que entramos en terreo... Non, non é terreo, é unha realidade. Eu vexo perfecto que midan o campo. Perfecto. E ademais da maneira profesional que o queren facer, que o están facendo. Pero claro, o que non se pode medir o campo é ás 3:30 da tarde, e se hai un error, non hai tempo suficiente para mover as bollas. O sea, penso que o campo debe medirse como moito a 1:00, e se está mal, que haya o tempo suficiente para poder corregir ese campo. Porque todos saben que un campo, mover un tren de balizaxe, non é como mover unha tecla nun ordenador. O que non é normal é o que pasou o día da regata de Narón. Que a 5 minutos de salir, habendo un cambio de marea descomunal a esa hora, digan, hora formato contrarreloxo. Cando da primeira tanda á terceira tanda pasou 1:15, tranquilamente. Nas imaxes do Soltando Estacha anterior, podedes contrastar no Puente das Pías que de cando rema a primeira tanda a cando rema a terceira tanda hai 1,5 metro tranquilamente de diferencia de auga. Aí estamos vendidos. Penso que esas cousas hai que mellorar. Hai que tratar de intentar estar á altura dos remeiros. Os remeiros entrenamos todo un ano, esforzámonos, kilómetros, entrenamos 6 días á semana, e te xogas o resultado, porque ao final un remeiro de Liga Galega non gana cartos. O que vai é a competir. E chegas a un campo con ese tipo de problemas e diste, para eso entreno. De momento, houve problemas en Narón, non? Non houve problemas en ningún sitio máis. Como vedes vos o tema? Estamos librando, non? Creo que ano pasado houve máis... Si, o ano pasado... Houve máis problemas, non? Fai dous tamén. Ou era problema xa... Eu sempre terei na mente a regata de Perillo, que ao final remou unha quenda, levaras a bandeira Castropol. Sí. Que... Foi ano pasado, non? Creo, sí. Si non recordo mal foi o ano pasado, pero bueno. Fai dous. Ou fai dous. Eu creo que fai dous. Sí, o ano pasado tamén era problemas ali, pero non me acordo. Que sempre terei na mente que o noso entrenador puxérase furioso no seguinte, porque ao final nós quedáramos sin remar. Solo remar a primeira quenda e nós quedáramos sin remar e o que fixemos foi aproveitar e facernos unha regata nos solas para que non fixéramos o viaxe en balde. De balde, non? Pero bueno, que, como decía a Lica, que ao final os remeiros entrenamos todo o ano e que pase eso como lle pasou a eles, pois habría que miralo. Habría que cambiar un pouco o formato das horas. Non é normal que se unha regata empeza ás 4:30, midan o campo ás 3:30, porque o marxen para correxilo é escaso. Bueno, este ano, por exemplo, mellorouse en Chapela, non? O ano pasado houve moitos problemas en Chapela, este ano non houve problemas. A ver,
Non sei o que pasou o ano pasado en Sí, Chapela. Ubera, non? Estabas ti, Martín. Sí, houbera problemas O ano pasado houbera- coas de terra, sí. Pero bueno, eu non... A ver, con isto non me refiro a que o problema sea un club determinado. Sí. sabes? Ti Eu me refiro a que o se hai... procedimento que se fai ao longo da temporada. Que se ahora mismo se contratou unha persona para medir unha empresa, para medir os campos, pois eso é correcto, é benvido, o sea. Pero ten que ser con tempo, para que ese club poida mover o campo. Non pode ser que diga, no, está mal, media hora antes é que cambiemos a contrarreloj. Cando xa a empresa, se o fai a unha da tarde, fais unha regata normal. Sea en Chapela, sea en Narón, ou sea no Grove, en calquer punto, en calquer campo. O que hai que ter tempo suficiente para esas cousas. E despois, o tema do formato de bollas. Hai cousas que non entendo. Chegas a un campo, sabes que nunha trainera van 13 homes, colles estacha, e os equipos, a ver, un equipo de 13 homes teñen... Fai forza, non? Hai moita potencia aí e tal. Miras unha estacha tal, e a veces ves unha cordiña, non ves unha estacha. Temos aquí unha, non? É un cabo para unha estacha, de verdad, non? Ves unha, e rompeu. É normal que rompa. Normal. Non? O sea, hai cousas que deberían de estar un pouquiño máis controladas, a ver como é o campo, o sea, como é o tren de balizarse, como son as bollas, como é a estacha, onde queres montar o campo, porque hai xente que quere montar o campo tamén nunha piscina. E eso non pode ser tampouco, hai que... o remero que quere é un espectáculo, é disfrutar, remando. E que sexa o máis legal posible, non? Digamos, Evidentemente, todo, non? Vos cambiades este ano de campo, non? En Mecos e a Pedras Negras. Sí, este ano, pois... Decisión, por que tomades esa? Bueno, a verdad que o noso campo onde se remou estes anos ten unhas condicións, está moi exposto ao norte, bueno, é un campo complicado, por así decirlo. Entonces, bueno, o campo de Pedras Negras para min ou para nós é un dos mellores campos nos que se pode remar, non xa desde os anos ACT xa se remaba nese campo, ten moita igualdade, ten unhas condicións moi boas, e, bueno, este ano pois apostaron por el, decidiron cambiálo para. Que te iba a preguntar, como ves o tema que dicía Lica, ahora de todo isto, das estachas e tal... Estás progresando ou non? Aquí temos que a ver, sí, poñer todo para que progrese. Pasos adiante estánse dando porque xa desde o punto que poñen unha persona, contratan unha empresa para facer estas comprobacións, xa é que estamos mellorando. Agora, hai que mellorar máis, moitísimo máis. Ao final estamos xogando o noso traballo de todo o ano pois en unha regata, que sí, que hai momentos puntuales ou regatas puntuales nas que pode salir algo mal, nas que pode haber unha rotura dun cabo ou calquer historia, e que nos pode pasar factura, que eso pasalle a calquera, pero que non pode pasar 2, 3 veces nunha temporada. Bueno, Paula, na Liga Femenina, como estades levando? De momento, non está vendo ningún... Porque non estivestes en Narón, non? Exactamente. Nós, a verdad, non tuvemos ningún tipo de problemas con nada. Non teño nada en contra. Sí que concordo con todo o que dixeron, porque teñen razón, pero nós, por hora, tranquilas. Oye, vou lanzar unha pregunta, que non é políticamente correcta. Protéstase menos na Liga Femenina que nas ligas masculinas? A quen lle pregunta? Aos tres. Porque aos tres coñecedes, ao final, como... Pois a verdad non sabría que dicirche... Non vos bollades, aí, non ten nada que ver. Protestarase por igual, non? Eu creo que sí. Polo que ves nos clubs, protestan máis as mulleres. Sí. Aquí a Lica bollas, Que eu digoche o que pasa nos clubs que remín, sabes? Tal, que as mulleres protestan máis. Son máis exixentes aí. Sí. Non, a ver, eu veño aquí e opino coa túa experiencia e ca experiencia non, co que tes visto, co que está pasando e ca realidade, non? O sea, tal. Son máis, polo que din os entrenadores e os tal, son máis exigentes a hora de conformarse no club. Bueno, despois imos a falar, porque tedes mugardos, tanto Liga A como Liga Femenina,
despois analizamos un poquinho, porque ese campo tamén está dando problemas nos últimos anos, teño mala sorte tamén un pouco. Bueno, vamos aquí a explicar o que trouxestes, porque todos trouxestes... Temos preguntas no foro, espera, temos preguntas no foro. Vamos a primeiras preguntas do foro, que animamos a xente, aí. A ver, pregunta, a primeira para ti, A primeira para ti, Martín. Pregunta para Prol, pon aquí. Como te ves con respecto a Meira no que queda de Liga? Gracias. Cuidado. Bueno. Se preguntan aí duelo directo con San Bertolomeu ou Bersí, que é o Bersí, que estábamos dicindo mal. Estábamos dicindo Fandicosta e o Bersí esta temporada. Pois é un pouco incógnita, non? A verdad que, bueno, eles teñen un equipo moi noviño tamén, con xente moi... Bueno, que ao final cambiaron prácticamente todo o equipo con respecto ao ano pasado. Estaban moi negativos eles, cando foi a presentación, a ver se non baixamos, tal... Pero, bueno, de momento non corre risco. De momento a sensación non é esa, e, bueno, a verdad que eu espero que eles vayan hacia arriba e nós tamén iremos hacia arriba, espero. Si podemos andar con eles ou incluso meterlle man, non sabemos. Eso, ao final, o día a día, pois poñeránnos no sitio a ver que pasa. Queda un mes por diante para que pase. Bueno, Javier, tendo que é o presidente da Liga, ¿no? Fai aquí dúas puntualizacións, Uga. Di que non se os ocurriu como facer máis complicada a porra, porque a verdade que ten tela para acertar, e despois di que os campos de regata teñense que medir hora e media por reglamento. Eu aí xa... Eu que di aquí... Debe estar así por reglamento, se o di o presidente será así. Estas son as cousas, falora por outros deportes, que todo o mundo se queixa, e depois están as asambleas das federacións e ninguén cambia os reglamentos, porque iso, digo, volo eu por outros deportes que ando metido. É unha cousa que ao final haberá que falar, non? Claro, o detalle, si está legislado así, pero, bueno, non contemplan o mellor revisalo antes. É o que iba a dicir eu, si está así no reglamento, habrá que mirar ben o reglamento para meter man aí e intentar solucionar esas cousas. Todo ten solución. Si está no reglamento unha hora e media antes, pois tendrá que o que monta o campo facerse cargo de poder mover o campo nesa hora e media e poñelo correcto. Estar capacitado, non? Non, digo eu. O que pasa que si se fai, imagino, como todos os clubs, imagino que o que monta o campo fai no de favor, o que non lle vas a exixir é que, oye, se está mal, nunha hora e media te lo que poñer ben. Ou cambiamos o tema de que o que monte o campo sea unha persona media profesional ou que se defenda ben, porque o mellor igual sobra esa hora e media. Pero claro, si está feito de favor, a quen lle pide responsabilidades. Bueno, imos meter aquí, xa que nos ven, son moi boa xente, imos meter nesta ecuación a outro. Deberían ser os árbitros, non? Os que tomaran as decisións. A mí chama a atención do mundo da Liga Galega de Traiñeiras de que son os clubs os que un pouco son os que se queixan, tal... Pero os árbitros serían... Nos outros deportes, chega o árbitro, manda... É como no fútbol, non? Vai a misa. Aquí, como vedes ese papel? A ver, eu penso que tiña que ser unha combinación entre clubs, árbitro e un comité de organización dese día, non? O sea, que xa tiña que ir da man, non? O sea, pois o club que organiza, o comité de árbitros con xente da Liga e un club como se fose o testigo do que estaba en todo, non? O representante, non? Claro, un representante do club. Esa fórmula, non? Sí. Serio. A ver, e temos despois outra pregunta que outro día xerou un pouco de debate aquí, Liga Femenina, tema dos longos, non? O tema dos longos co tema da ACT, que van a dos longos, ti a Liga que estiveches o ano pasado aí, bichelo de primeira man, e aquí con 4. Outro día, estaba aquí a patroa de Narón, había representación de cesantes a Megrove, non se poñían de acordo. Ti, Paula, 2 ou 4? 4. 4. Sí. O sea, co modelo bo é o que ten a Liga Galega de Traiñeiras. Sí. A ver, eu considero que se ao final estamos exixindo os mesmos premios e exiximos a igualdade entre uns e outros, ou que os homes tamén baixen a 2 e nos facer o mismo, Estades dispostos a baixar a 2? A ver, eu penso que a ver, hai que facer un balance, penso. De dicir, ou seguimos con un deporte de tradición,
ou cambiamos a espectáculo. Xa. Eu penso que a xente quere espectáculo. O que non pode ser é remar 4 largos e que os equipos chegue un a 1 minuto e medio, outro a 2 minutos e medio. Eso non será espectáculo. Eu penso que o remo temos que vende hoxe en día? A televisión, non? A televisión é o que nos dá o ver, que a xente nos coñeza, que tal, e a xente para ver eso quere ver espectáculo. E se a televisión invirte X cartos no deporte, pois tendremos que sentarnos e valoralo. A min, por exemplo, gustame o formato de regatas a 4 longos, pero si chega a televisión ou un patrocinador e solta cartos, os clubs van a salir beneficiados e tal, pois habrá que sentarse e escoitar. A min, o de tradición, pois, sí, antes a xente casábase pola iglesia, non. Hoxe en día xa non se casan tanto, non? O sea, ao final a xente evoluciona. Eu penso que isto temos que evolucionalo. O sea, pero ti dis 2 tamén en homes. No. Eu digo que hai que remar 4 longos. Pero, evidentemente, eso, si nace reman 2, é por eso, sabes? É porque polo espectáculo. Esa explicación. Sabes? O sea, ao final... Temos aquí a un de 2, a unha de 4. Vas ter ti que decidir o... Eu teño claro, para min ten que remar 4, sempre se remou 4, queremos a tradición. Igualdad. Aquí Martín aposta por tradición. Queremos a igualdad, temos que facer todos o mismo, por así decirlo. Sí que o mellor levase pouco tempo facendo, teñen que mellorar para crear máis, o que decía a Lica, máis espectáculo, máis competitividade, pois o que non me parece normal é que aquí rememos a 4 e alá remen a 2. Aí é onde está o gran problema, porque ao final, si elas queren competir contra as da ACT ou na bandeira da Concha, pois aí é onde temos un hándicap. Como vedes o papel da ACT aí, que foi un pouco a que moveu o árbore, non? A que creou este dilema, non? Que temos. Non sei, para min, o que digo, hai que a tradición de os 4 longos, queremos ser todos iguales, para min debería ser. Eu teño que decir que, en canto ao espectáculo, a ver, somos moi poucos clubs, e cada vez estamos sendo menos, porque o ano pasado estaba a Puebla, tamén estuvo Ribeira. En canto ao espectáculo, non o vexo tan... Bueno, pero a cifra mantense, seguida sendo 7, e podríamos ser máis. E máis, hai 2 clubs que... Hai que ter en conta outra cousa, o crecemento que tivo a Liga Femenina, o sea, que isto non existía, cando se creou a Liga Femenina, hai 7 anos, 8 anos, ahora falo de memoria. Por eso que o nivel non sale dun ano para outro, isto hai que ir crecendo pouco a pouco, hai que ir mellorando para chegar a ter o que temos na Liga masculina. A min así o tema do espectáculo é algo que ao final se ti xuntas ao primeiro da Liga A co último da Liga B, son os dous reman aos 4 longos, e se os chegas a mezclar, a canto quedaría o que está último na Liga B co primeiro da Liga A. Xa agora hai unha diferencia bastante considerable co primeiro e o segundo. Ao final o espectáculo dano os outros 3, que son os que están aí, como no caso noso con Perillo ou con Cabo, en algunha regata, que son donde estamos. Ao final sempre vai haber alguén que destaque e alguén que este por debaixo. Que pasa? Hai diferencias moi grandes, pero eso cos anos supoño que, a medida que vayan avanzando, pois serán menos as diferencias. Pero o espectáculo, eu creo que ao final é eso. Xuntas ao primeiro da Liga A co último da Liga B, tes o mismo espectáculo. Bueno, o tema cada persoa que pasa por aquí, tivemos outro día 3, cada un tiña unha opinión. Ose 3 teñen outra opinión. Está claro que moito consenso non hai. Bueno, vamos a presentar aquí as ferramentas que trouxemos. A ver, quen trouxo isto por aquí? Bueno. Rianxo, non? Sí. Loli e ti trouxestes aí o... A nosa estacha. Explica aí a estacha. Boa estacha esta, non? Bastante mellor que algunhas, a verdad. Pois, a verdad é que pouco teño que decir. Para a xente que entenda do remo, pouco teño que decir. Bueno, pero para os que non entendan que... Para os que non entendan. Bueno, pois a estacha utilízase en casi todas as regatas,
en casi todas. Non en todas se utilizaron. Cando hai así algo de... Durante a temporada pasada hubo en algunhas regatas que xa nos mandaron usar estacha. Pero bueno, utilízase para ter os barcos ben alineados, que todos partan do mesmo sitio. Esta é unha boa estacha, entonces isto non é unha cordiña que se poida romper. Pouco máis teño que dicir. Bueno, aparte, o programa chamase Soltando Estacha, así que teníamos que facerlle aquí unha homenaxe a Estacha. E que trouxeches aí, Martín? Que é ese aparello? Un tolete. Este é un elemento común nos barcos de banco fijo, é o punto de apoio do remo, xunto co estrobo, pois é o que levamos na trainera, nos bateles, en vez da traineira, para suxeitar o remo. Evolucionou moito isto, Alica, ou non? Sí. Materiales o remo evolucionou. A ver, eu a primeira temporada que fixen en trainera foi... Cando foi a túa primeira temporada? Ti tes agora, que tiña que haber apuntado, 47 anos. Ti cando empezaches a... Empecín en trainera, A primeira temporada que remín foi con Mecos no 99. Cuidado, 25 anos, Estás de bolas de prata este ano, Pero sí, daquela remábamos con remos de madeira aínda, sabes? A partir de aí do 2000 xa se empezaban a ver algún remo de fibra de carbono, pero bueno, hasta o 2003, 2004 non, máis ou menos, o sea, ahora xa tal, se seguían usando os de madeira, había de que amarraban mellor e tal, pero bueno, empezouse a evolucionar no tema do peso, a quitar kilos do encima. As traineras de antes pois eran as que hoxe en día se usan para os descensos prácticamente. Empezou a Milibia a fabricar botes, veña, o remo. O sea, que se evolucionou moito. O cambio é en tremendo. tema de materiales, sí. No que non se evolucionou nada foi en tema de Acio Remero. Acio Remero evolucionouse no tema deportivo, dos clubs, de adestradores e preparación, pero a nivel de axudas para os remeros, premios, tal... De pasta. Estamos é o que te digo, é que estamos estancados, sabes? Estamos estancados. Aí estás de acordo, non? Sí. A ver, por qué? Porque estamos estancados, nadie di nada, todo o mundo, no, todo moi bonito, chegas aquí e tal. Eu o digo porque o penso. Xa, claro. O que non é normal é que un litro de gasoi no 99 ibas a botar a 60 pesetas o litro ou a 50, non me acordo, e que ahora che coste o litro de gasoi. Ou a peaxe de autopista, por exemplo. Tal, e que os premios sigan sendo prácticamente os mismos. Isto debería de evolucionar. Deberíamos de intentar crecer, sabes, en temas deses. Todo está ben. Eu penso que deberíamos de o remeiro ter un pouco de voz na liga. Telo falado nos equipos ou... Sí. A verdad, sí. Sí que se fala, non? Sí. O que pasa que é eso, sabes? Nadie di nada, nadie tal. Eu veño aquí hoxe e me gusta dicir o que Claro, penso. para iso estamos. Se che digo, no, é moi bonito todo, tal... Sí, pero importante que a... É que ao final, a pasta isto non é un deporte de... como pensa algún, o mellor de 3 días, ou te xuntas, ou tal. Nos levamos desde outubre hasta hoxe, entrenando 6 días a semana, 5 días a semana. Ahora mismo levamos, o mellor, xa 4 ou 5 meses, 6 días por semana. Eso son todo tal, a piel do remero. O que che digo eu, ou cambiamos, e o que ten que enfocar a liga é cantos se van quedando polo camiño, porque hai xente que empeza, pero os clubs a xente empeza a deixar, porque tantos días, tal, non hai un peso, non hai tal. Non saben as contas, non? É que é así, sabes? Hai que ser un pouco tal, mirarnos o ombligo e intentar aportar e mellorar isto, porque senón, ao final, vamos ir a menos. E hai que intentar subir. E se nós mesmos non o decimos, pois é mellor parar e quedar na casa. Eu é o que penso, e levo remando consecutivamente pois moitos anos, sabes? Pero sempre digo, po ano, tal. Pero non me gustaría abandonar sin cubrir o cambio, non? Xusto. É que se abandonas e isto non o dis, eu síntome culpable tamén desde dentro do colectivo do remo, pois non dicilo. Claro.
pois tema que apuntamos tamén para comentar en vindeiras edicións. Bueno, temos presentado aquí todo o material. Oye, unha pregunta. Levas máis regatas ti ou Pazos? Pazos. Pazos. Gaña Pazos, Había dúbida por aí. Gaña Pazos. Bueno, vamos a facer primeiro as regatas do finde, non, Pablo? Vamos a repasar así, depois trouxestes unhas agasallos. Así que vamos coas regatas da fin de semana. Sexta bandeira femenina reganosa, sábado en Mugardos. Aí vai estar Paula. Bueno, que esperamos aí? Primeiro que non vas a problemas o campo. O ano pasado creo que non houve problemas. No, ano pasado estiven en Balín, non houve problema ningún. Cali tiveron mala sorte en algún ano, non sei se estabades vos, un que saiu o barco e se levou o tren de bollas, bueno, as cousas tamén estaban un pouco gafados. A min o único que non me gusta dese campo, bueno, o ano pasado xa non teño moito recordo, pero acórdome un ano que a min o de salir no medio e medio... Este ano cambiou o formato. Sí. Pois menos mal, porque... No medio medio, como no... Sí, hubo un ano, 6 longos, se non me equivoco, había tanto as bollas das esquinas e ti salías desde o centro do medio e medio do campo de regata. Bueno, non sei se exactamente do medio e medio, pero a min eso desconfigúrame todo. Vexo unha bolla e penso xa en parar de remar e digo, ai non, que teño que ir hasta outra. Pero bueno, eu considero que 6 longos a nós, personalmente, se nos dan bastante millor que os 4. Non sei se é porque viramos bastante rápido, non se nos frena tanto o bote, pero bueno, teño bastantes ganas e creo que vai salir boa regata. E bo sitio, ademais, hai Mugardos, que tamén vai haber ao rematar, pois a bandeira da Liga masculina, que a oitava, esta é a bandeira femenina reganosa, e a masculina vai ser bandeira Concello de Mugardos, oitava edición, e aí imos ter a Martín e a Lica. Como ves? Hai Mugardos, praza que? Complicada, boa, gústavos? É un campo complicado. Depende tamén da marea, como coincida, sabes? Eu xa remín ali remín varias veces, pero a última regata que remín ali, recordo que a nosa bolla favoreceunos. Iba meira pola calle 1 e nós íbamos pola 2. E a medida que avanzaba a regata, íbamos recortando, porque había menos calao na calle 1 que... Había truco. Había. Acabamos gañando a regata, pero bueno, o que falamos, hai campos que son máis igualitarios, outros hai hai que cruzar os dedos, que as bollas estean ben, que che toque a unha calle das menos malas. Efectivamente. Tan importante o sorteo aí en Mugardos, como ves, Martín? Sí, a ver, en todos os campos hai as típicas diferencias e ali vai ser un mar, non? Hai que remar como en todos, hai que intentar poñer o mellor do equipo no campo e despois o que salga, non? Se che toca unha mala boia, pois intentar defendela como sexa, se che toca unha boa, pois aproveitar e sacar os mellores puntos posibles. Bueno, despois o domingo pasamos aí, empezamos por Liga B, que vai ser en Ribeira, en Aguiño, que falábamos antes. Aí temos segunda bandeira masculina Concello de Ribeira. Non ia estar ningún, bueno, se te vas a chegar ata ali, xa que en Rianxo, Ribeira, tedes festa, outro día era Dorna, non? Que me dicían os de... Sí, non sei si... Tedes festas de fin de semana que impida ir a Ribeira ou... Bueno, non sei, non estou moi segura, pero creo que acaba hoxe, se non recordo mal. Pero bueno, eu non creo que me acerque, Festa do Percebe en Ribeira, Sóplame por aquí que hai o domingo, Igual é un motivo para ir, a ver a regata. Bueno, pues temos aí Liga B, Campo de Aguiño, controlades, tío, controlas, non? Bueno, eu, a verdad, tuve a suerte de poder remar ali unha regata, non me gustou nada. Teño que Motivo? A verdade é que non... Debe de ser que cando remei non houve unhas circunstancias boas á hora da remada, pero fíxosenos bastante... Sufriches ali, Sí, fíxosenos bastante duro, e tamén a calor. A calor non axudou en nada. Pero bueno, en sí Aguiño a min gústame, para adestrar está moi ben. Ao final, o que buscas ali xa non é tanto, é que en Rianxo casi sempre estamos ou en plato ou con moi pouca onda. Entonces ali, para intentar sacar unha boa remada, un bo conxunto, e ao final
Si nós aspiramos a ir á Concha, por exemplo, pois para intentar sacar un bo papel, as condicións que temos o máis similar, que ni siquiera se lle chega, ten que ser a Guiño. É a Guiño, non? Pois aí vai estar os da Liga B e despois os da Liga A, pois completamos aí, bueno, unha clásica, esta é a edición número 42 da Bandeira Concello de Moaña, aquí quen fai de anfitrión son os vosos rivais directos, ali, os de Tirán Pereira, que estades empatados aí a puntos. Aí sí que, en principio, mar prato, ¿no? Como dices vos. Depende, sí. En Tirán, Moaña, pode estar prato como, a ver, Calloa, ou estar prato para unha tanda e levantarse, ou o contrario. O sea, é un campo tamén que, como a maioría, non? Que levántase un pouco de vento e empezas a levantar ou a quedar e esa está armada. Oye, que Calloa? Pois que levante vento, non? Que levante ola, que tal. Coñecía de Eu non usaba ese termo. Sí, a ver, no argot, tema noso é unha palabra que se usa bastante. Un campo, pois eso, que pode pasar de todo ali. Sí, o sea, que está claro que pode pasar. O único que tal é que eso, que si vai por tandas todo correlativo co tal, pois si van os 4 do mesmo nivel, pois hai que defenderse e arañarse aí a pelear. Non hai máis. Bueno, Martín, que esperas aí en Tirán, en Moaña? Que esperas? Canto a Tirán, bueno, sí que é un campo mellor que o de Mugardos, aí sí que esperamos estar un pouquiño, bueno, a ver, xa será un campo máis igualado. 4 longos, non? A diferencia do día anterior. Unha regata máis tradicional, máis un campo que conocemos mellor, bueno, esperamos. En Mugardos son 6 seguro, non? O sea, isto sí, penso que sí. Sí. E bueno, esperamos xa estar cos rivales a par e poder pelear ben a regata. Bueno, pois aí vais a acabar a fin de semana, televisada, non? A regata de Moaña, creo que é, non? Creo que sí. Non sei se me poden aquí confirmar. É televisada a de Moaña? Sí que é televisada, pola TVG 2. Bueno, trouxestes aí agasallos, para poñer aquí. Mira, outro día, os de Narón, pólvora somos Narón, así que ahora imos empezar por Rianxo, que veña Loli tamén, Loli ven aquí, que nos estivo acompañando xunto a Paula. E a ver, buscámoslle por aí, bueno, temos aquí os patrocinadores, que hoxe non os citamos, e sempre hai que citalos. Hai Cobre San Rafael, Toldos Gómez, The Energy e Salgado Frozen Seafood, que grazas a eles, pois, dan os patrocinios. Aquí na Liga Galega, Trofeo Xunta de Galicia. Imos ter que empezar a tapar aquí patrocinadores. Mira, mellor poñémolo para que se sigan vendo os patrocinadores, aí onde pon Trofeo Xunta de Galicia 24, ¿no? Vamos. Por aquí. Vamos a ver. Parece que estamos aquí dando mapa do tempo. Aí está. Pois aí que quede Rianxo. Remaches en Rianxo algunha vez, Alica? Digo, no club. No. Imos ter que negociar aí a fichaxe. Bueno, aí está a imaxe de Club de Remo Rianxo. Supoño que a Virse a Guadalupe, ¿no? A embarcación que está aí. E agora outro club histórico tamén onde os haxa, como é Mecos. Temos un grande, un pequeno. O grande, hombre, que se vexa ben. E aparte coa data aí, non? Coa data do club, 1980. Alica en Mecos, sí. Sí, en Mecos, sí. Antes que remaras, sí, non? Sí. Que me empezaste a salir, vamos, no? Sí. 99. Sí. Estiveches en total, pois, onde queiras, a ver se topamos por aquí. Aí mismo, ao final, imos ir tapando todos. Bueno, esperamos ir tapando todos, non? Con todos os convidados cada 15 días. Cantos clubes estiveches? Pois a miña trayectoria foi en Mecos, onde empecé, 3 anos. E despois en Vilaxoán. E despois de Vilaxoán, as circunstancias de que o club non saliu, pois fun un ano a Tirán, outro a Meira, este en Chapela. Estás na Ría de Vigo aí instalado. Sí. Bueno, graciño Martín aí por ter o escudo coa mequiña aí de Mecos. E agora tamén trouxe aquí a Lica de Chapela Huesco. Oye, cando vai a topar Mecos o patrocinador? Porque iso, o dos interrogantes, os primeiros anos estaba ben, pero ahora esa broma sempre a ser... Sí, Oye, pero que pasa? Xa levamos interrogantes 4 anos aí.
Muy bien, pues tenemos que Estamos traballando en él. Tenemos que insistir aquí no programa que aparece Sí. un patrocinador para Mecos. Pois sí. Club histórico, Chapela. Entonces ven, A ver, ahí. a Rianxo, ¿cómo está desde patrocinadores? Bueno, Abrimos a verdade é que... abrimos a porta, que ven algún, ¿no? No, a verdade é que bastante mal. Para ser francos. Sí. Está ben. Bueno, e a ver, últimos comentarios que temos aquí polo chat. Lore Sobradelo di moi importante de dar voz ao remeiro para poder avanzar. Aí están de acordo con Bosco que fostes comentado, que iso é no que estamos todos, ¿no? Canto mellor vos vai ao remeiro, pois mellor lle vai ir a Liga, iso é bastante obvio. Bueno, pois nada, agradecervos, imos despedir, que damos aquí un bo anaco, facemos a fotiño. Veña, ponte aquí Loli para facer a fotiño e vamos despedindo esta edición de Soltando Estacha Digital. Volveremos dentro de 15 días, agradecerlle a Martín, a Paula, a Loli e aquí a Lica por vir ata aquí, aparte nun día tan especial como hoxe, que mañá é o Día da Patria, o Día de Galicia. Así que graciñas aos que nos estiveron seguindo. Así que ahora pechamos aquí coa foto de rigor deste Soltando Estacha Digital. Sacamos cascos. Sacamos cascos e vémonos. XL up in the paint, you can't shake that. All the way gassed up, full tank, man, moving too quick. Keep the cameras in the playback. Dang, so tell me how you feel with it. You put a lid on it, I ain't got no chill with it. This right here your problem.